hoxe presentamos unha edición, unha nova edición, logo eles comentarán con máis vagar, da novela, dunha novela, non sei se a debo decir histórica, pero dende logo unha novela que para a nosa xeración, para a miña xeración, que tamén é a de Xavier Alcalá, non tanto outros das mesas, bueno, Xulio, foi unha novela de referencia. Era unha novela que dentro daquela corrente que na novelística galega movía a base de estar mirando para a aldea e para a memoria dos avós, de xúpeto un narrador entraba na contemporaneidade, no que estaba pasando na Galicia naquel momento, e era a Galicia da chamada transición política e dos verdadeiros anos da dictadura de Franco. E que ademais o contaba con ollos, con mirada de documentalista, de escritor que, dende o realismo, intenta reflectir, recrear a realidade que lle toca vivir e no tempo que nos tocaba vivir. Foi unha novela que, nese aspecto, transformou, ou polo menos axitou positivamente, moi positivamente, o mundo literario galego daqueles anos. Que sucede unha cousa que non sucede con todas as novelas, e é que pasada unha década, pasada outra, segue tendo vixencia e é por iso que se reedita para a sétima edición neste ano por parte de Editorial Galaxia. É unha novela ambientada na transición e que, como se comentou, se publicou en críticas en edicións anteriores, é unha novela de Xavier Alcalá que desmonta a transición española. Por ese camiño, ímonos adentrar nesta conversa que imos ter a catro bandas nos próximos 40 minutos, máis ou menos. Que non é moito o tempo que temos para que sexa algo áxil que podamos tocar, pois, polo menos, creo que dous temas que son os máis importantes en Fábula. Por unha banda, o tema da política, da transición, das expectativas e da identidade do pobo galego tamén, e por outro lado, o tema do amor, que é tamén importante, porque si ben, hoxe en día, tal vez as historias que nelas se relatan son máis ou menos convencionales para os estándares nos que nos educamos, pois as persoas que nacimos en décadas posteriores non eran tanto no seu momento, no momento da súa publicación. Entón, ese aspecto pois tamén é interesante como se estaban conformando as relacións sociais máis ou menos íntimas nese momento da historia na transición tamén. Somos ese pobo que se relata en Fábula no ano 79. Faltouche unha frase de Fábula que se repite aí, que para min é a fundamental: gañáronos de sempre. Sí. Entón, nós somos fillos da guerra. Nas nosas casas de pequenos só se falaba de guerra. Non se falaba de guerra, falábase con moita frecuencia de guerra. Pero aquí tamén temos que ter en conta que no noso tempo había unha mentira porque a guerra non acabara. E alguén que está aquí connosco pode dicilo mellor que a min, porque sufriu en propia carne familiar. Había unha guerra. Eso fixo que nos criásemos coa idea de que tiña que haber silencio, de que non se debía falar de todo. Non se podía falar de todo, non se podía falar porque o falar implicaba que pudese pasar algo. Pensamos que iso podería cambiar algún día. Chegamos a ver algo que todos esperábamos, a revista digital, o xornal digital Coruña Daily News publicaba onte unha foto miña cun fillo meu no colo e un xornal que pon Franco ha muerto. Nos chegamos a ver iso. Entón chegamos á condición de que as cousas poderían mudar. Entón chegamos ao ano 78 e vimos que non mudaban, senón que todo o que pensábamos que podían mudar variaba, pero non mudaba.
Entón, eu, se te parece ben, Xavier, vou enfocar o tema desde a perspectiva literaria. Sí. Hai un momento contra o final da novela que di un libro bon é bon para sempre. Víctor Freixanes falaba da vixencia, da actualidade dun libro 35 anos despois, publicado no ano 80, cando Franco morre o 20 de novembro de 75, que parece realmente dunha enorme lucidez, porque de alguma maneira fai unha diagnose perfecta do momento histórico que estábamos a vivir. Entón, a primeira observación sería esta, a andamiaxe da novela. Como se ocorreu fazer isto, se responden os tipos que aparecen na novela a realidade histórica do momento, e mesmo o espacio físico. Non, en ningún momento se di onde transcurre, pero bueno, dice que ole a peixe, que o señor Fernández Pumariño desde o Estudio de Arquitectura ve a Bahía, e sobre todo tamén hai un piloto dinamarqués que ve unha cidade en forma de península. Ubícanos un poquinho todo isto. Non sei como se me ocorreu, eu sei que eu tiña unha irmá que lle quería moito, que desapareceu deste mundo tamén hai moito, que estaba ali metida no Atom Ai, en Freising, a antiga capital de Baviera, e andando pola súa casa, me coincidiu que tiven que ir traballar ali a Messerschmitt, e coincidiu-me coa Oktoberfest e todo iso. E ao sair dali, eu tive como unha revelación divina. Foi unha das veces que vin a Pombiña máis próxima, a Pombiña do Espírito Santo. Entón, veu unha cabeza algo, que era que todo o que acababa de ver, faltaba Hitler nada máis ali, de veras, aquilo era... E a partir de aí, ocorreuseme relatar o que recentísimamente vivíramos naquelas eleccións do 79. Estrutureino dunha maneira que daquela estaba totalmente en contra do que eu pensaba que debían ser as novelas. De feito, estamos sempre esquecendo, é normal, unha noveliña que despois lle gustou moito aos rapaces que se titulaba A Insua e despois foi Fumes de Papel, que ten unha estrutura totalmente clásica posterior a nosa cinza, que ten unha estrutura totalmente clásica. Entón, o que se me ocorreu foi escribir con dúas máquinas de escribir diferentes anacos de realidade que se foron pegando, e recordo que ademais cortaba e volvía a pegar, para dar a impresión que me deran as películas de cine. Estas que poñen unha escena, pasas a outra e deixas que o que está recibindo a mensaxe reconstrúa a mensaxe. Desde onde? A Coruña pura e dura. Os personaxes, todos coruñeses. A vila, deixo a vila pequena esa, pois que pode ser, pois, digamos que pode chegar ata Ribeira, pode ser Ribeira, non? Por que non se menciona, nin se fai unha descripción exacta, nin se di, se dan datos que incidan na determinación de quen son os personaxes e as circunstancias, porque evidentemente daquela deixaremos de bromas, pero non estábamos seguros do que podía pasar, e pasou, que foi ao 23F. Preguntamos entón a Xoán Antón, que tiñas alrededor de 15 anos cando se publica Fábula por primeira vez. Sí, 15. Entón, máis ou menos. Entón, dentro do aspecto da fotografía da realidade política dese momento, que crees que contaba de valor para a xente nova de aquel momento e que conta ahora que mantén, como falábamos, a súa vixencia, non? Bueno, pues tamén repito saúdos a todos e a todas. Eu creo que sí que hai un momento onde hai moita política e así como a miña xeración se está un pouco menos politizada, que é o que digo eu, os maiores da panda, que era xente que vivía con moitísima pasión esa política, pois sí que estabas calquera persoa que tiña 4 ou 5 anos máis que ti, contabas as historias das asambleas do Erga, bueno, pois todo aquilo vivías, senón?
Eu creo que o gran mérito saber do que fixeches é demostrar que a memoria histórica non é histórica, é a memoria da xeración. E aparte aquí na Coruña, por iso o libro moi coruñés, na Coruña viviu, foi unha cidade onde se viviu unha derrota realmente impresionante, porque era unha cidade, igual que todo o país, que no 36 estaba moi ben, que era moi pulsente, que pensemos que a propia, así como en Pontevedra, a represión das persoas, isto Vito sabe ben, pois Lisqui ben e toda esta xente son que os poderes económicos que fan a represión, aquí na Coruña é unha burguesía liberal que manda na cidade que tamén é represaliada, que é a diferencia co resto de Galicia. Isto non pasa nin en Vigo nin en Pontevedra. Eso velo moi ben na novela Fachado. É dicir, hai os fachados, é dicir, aquelas persoas, aqueles desertores do arado, non? Que son os brutos, e que aquí, por exemplo, pois, con todos os respetos, pois, é o caso de Salgado Torres, o caso deste tipo de xente. Non? Aquí, pois, claro, por iso, é unha das primeiras frases é que isto é Coruña. Porque hai veces que parece que é unha vila máis pequena, non outros. A parte dos personaxes, que eu creo que é mellor moito non falar, porque algún inda está vivo, paseando por aí, por o cantón, non? Pero creo que eso é o gran mérito, non? Ese fío de Darío, de Don Dariño, non? De que o deputado, bueno, que vai ser deputado, Ernesto Abelaira, que é o ausente, o que mata no 36, Xulio Fernández Pumariño, que, bueno, que o amante de Ernesto Abelaira, que son os tres que, de alguma maneira, son a conexión entre o 36 e o 79. E efectivamente, creo que Xavier conta a derrota do 1 de marzo do 79. Esa derrota vivina no colexio o día seguinte. Todos os profesores decían que pouco faltou para que saísen de Unidade Galega. Era todo o que decían os profesores. Eu, claro, non entendía se todos os profesores son de Unidade Galega porque non salía o deputado de Unidade Galega. Non? Eu me pensaba eso. Pero eso, na Coruña, un mes despois, o 3 de abril, sacou Unidade Galega 5 concelleiros. E tivemos un alcalde de Unidade Galega poucas semanas despois, non? E eu creo que iso, de algún xeito, iso non está na novela, pero Xavier o ten moi presente, porque isto foi Premio Cidade da Coruña, esta novela, non? E Domingos Merino non deixa de ser alcalde no ano 81 por casualidade, sino por un proceso político tamén urbano. Ahora, o que ti falabas antes, Tati, efectivamente, ahora no 2014, no 2015, abrollou a nova política e na Coruña temos un alcalde, temos un gobierno municipal, que de alguna manera pues, unha certa conexión, máis que nas políticas reais, ou digamos que de alguna manera nos sextos, ¿no? Entón, digamos que temos tres esperanzas, o a do ano 36 de Ernesto Díaz Abelaira, que por certo é un remake de Xoán Xesús González, o que fundou a Unidade Socialista Galega. Aquí dice que Ernesto Díaz Abelaira xunta galeguismo con socialismo. No, bueno, pues esta é esa esperanza do 36, de que podía ser o Partido Galeguista, ou esas formulacións que xuntaban pues, ao principio social, ao principio galego, a dos 79, polo menos na Coruña, é moi local, xa sei que no resto de Galicia en Vigo non foi igual, que foi a da alcaldía de Domingos Merino, aquel goberno de progreso. E bueno, agora, no 2015, que vai pasar? Que a nova política vai ser tan nova, que cales son as esperanzas, non? E logo, unha cousa tamén importante, que tamén o contas no libro, para que vale unha democracia se ao final mandan os mesmos? Bueno, aquí, precisamente no Hotel Ensenada, que por certo é un hotel de Vigo, pero que está moi ben traído, cando lle montan o escrache, que daquela non se chamaba escrache, cando lle montan o escrache, o deputado, porque foi o secuestro dunha revista que tamén é un remake, o secuestro do interview polo reportaxe de Antonio Rosón, bueno, pois aí polo menos conta, creo que é o propio narrador, non? Que conta o narrador, di, bueno, non, é Luís dos Mistos, creo que reflexionando, o ese personaxe absolutamente entrañable, que é o home tamén derrota, que tamén leva derrota da guerra civil, que é o que vende os ornais, non? E que reflexiona, bueno, pois polo menos vale para que os que mandan non poden mallar a ferro e quente nos que non mandamos, non? Dice que claro, detiveron uns rapaces facendo ese escrache, pero non lles poden interrogar hasta que non chegue o abogado. E tamén eu creo que, non sei se fuches consciente, pero tamén hai unha chamada de esperanza no sentido de que os procedimentos democráticos, pois tamén indudablemente, que creaban naquel momento xa un cambio, non? Queres comentar? Simplemente, Xoán, é que isto é unha cuestión, de formas. Evidentemente aquí estamos dicindo que nos peta,
que eu estou dicindo, eu digo tranquilamente que a transición fracasou e que vivimos neste momento unha situación de que representa o Estado un neto ideolóxico de Franco e aquí non pasa nada, vale? Pero que non pase nada, isto é unha cousa, tal vez nesta novela haxa algo que me influiu moito de traballar e tratar coa xente nunha fábrica en Estados Unidos, non? Que era chegar naqueles anos 74, que aínda non se sabía, non se imaginaba, e ver que ali había democracia e que che dixesen eles: hai democracia, pero aquí non pasa nada, é dicir, aquí hai democracia, pero os que mandan, mandan. E cando volví para aquí e vin o que pasaba, penso que me influiu moito o ido alá, no aspecto de que xa me estaban advertindo que a democracia non era todo. Cambiaron tantas cousas, non cambiaron, como vedes, non sei que quere pensar, sí. Ben, eu quero ser moi breve, non? Na resposta, isto non ten nada que ver co daquela, Vamos ver, poñamos as cousas no seu sitio. Ser homosexual en 1936 era unha cousa punible, eu penso. Non sei como estaría a legislación daquela. Debía ser punible. Ben. Sí, estaba a lei de vagos e maleantes do 33. Na propia República estaban... Primeiro, incluir nisto un homenaje a Coa xa debía ser terrorífico. ¿No? Escándalo público, ¿no? Sería una cosa terrible, ¿no? Eso por un lado. En 1979 no era tampoco ninguna broma. Porque me llama atención, y también en los libros cuenta Xavier, es decir, como efectivamente, si la sociedad, si el régimen, ni siquiera el republicano era tolerante con eso, ¿no? Sin embargo, a sociedade a tolerancia que ten, é dicir, o que lle din a Rosario, ¿no? que andaba polo Ernesto Díaz de Velaia, e o que lle di a súa nai: non vai a salir ao centro obreiro porque estamos a súas cousas co Ernesto e o Xulio. É dicir, que no fondo a sociedade galega era moi tolerante cos temas con temas estes, pois, do sexo, do amor, ou como... Pois mira, Xavier, eu queria reflexionar un poquinho sobre a complexidade realmente da novela, que é moi amena, que ten un ritmo narrativo moi áxil, e momentos excelsos, por exemplo, o axusticiamento do fachado e do reventafoles, ou a escena da Ras, que logo se transmuta con un accidente de tráfico, que me pareceu realmente moi cinematográfico, como apuntaba. Pero serei moi breve. É unha novela que me parece que é un berro en contra da intolerancia, pero desde a perspectiva do odio, o medo, a vinganza, a xenreira, o amor, a homosexualidade, o clero, a figura da muller, é isto desde o aspecto conceptual. E logo, desde a perspectiva formal, é tamén moi complexa, porque temos o estilo periodístico moi presente, está o telegramático, este de Feira do Libro, día 8, 9 da noite, pum, pa. Logo temos o monólogo, temos, en fin, toda unha serie de o relato novelado, etc. E temos un título, que é, remato, preguntando: esa fábula ten, como no xénero tradicional, unha intención didáctica, moralizante ou exemplarizante? Sí, era o Premio Cidade da Coruña, entón mandeina, como digo, ilusionadamente, e tiña un título que era Acta est fábula, é dicir, se finila comedia, me acordo. Entón, daquela, Valentín Arias, quen era Valentín Arias, o director, verdad? O xerente, non? Que era unha das mellores persoas e con máis paciencia que vin de Xerais, non, de Galaxia, que moito me aturaba, porque eu daquela, en fin, imaginade o que era, o que podía ser eu con 32 anos. E díxome: éche moi longo e moi culto, e é unha cousa tan contundente esta historia que o mellor
Exactamente. Que o mellor que atitulemos simplemente fábula, e o que queira que entender, que entenda. Por lo tanto, xa tes a resposta. Gloria haxa a memoria de Valentín Ares, que foi o que tomou a decisión.